Hoxe pola mañá na Cidade da Cultura o conselleiro de Educación tivo un dos seus habituais actos propagandísticos e ata ali fomos varios compañeros e compañeiras da Cigansino pedirlle que dunha vez abra as negociacións para mellorar as condicións de traballo do profesorado galego. O que ali pasou, a verdade é que foi bastante sorprendente, pero xulgadeo vós mesmos e deixádeme a vosa opinión nos comentarios deste vídeo. Pois nada, xa cheguei á Cidade da Cultura, chove un pouco, pero alguén ten que mollarse polo ensino público. Pois aquí estamos xa concentrados, esperando o conselleiro. Estamos aquí concentrados para ver se conseguimos que o conselleiro se dé conta que queremos comezar unhas negociacións para mellorar as condicións do profesorado. Mirade, fixadevos o que está pasando, que nos están pechando a visibilidade que había. Xa non imos poder ver. Aí tedes a Román, que debeu entrar pola porta de atrás porque por aquí non pasou. Negociación, mira que risa, mira que risa. Mirade que risa. Conselleiro, negociación. Moita risa, moita risa. Moita risa, sí señor. Conselleiro. E Román marchou. As nosas demandas escoitou, pero como sempre delas pasou, encima ríndose.